Nevado leva unha vida de can. Hoxe mostraremosvos como é un día na vida de Nevado. Sin-chan, Shinosuke. Veña, arriba, que hai que erguerse. Arriba, preguiceiro. Anda, que como non te levantes xa volves perder o autobús da escola. Tanto me ten, xa me levas ti despois na bicicleta. Mira que listo é, aínda por riba que o experto con delicadeza. Levanta dunha vez! Arriba! Pero que faz? É que non queres o teu propio fillo ou que? Ninguén quere un fillo que non se levanta nin que o maten, veña. Es unha lapa ou que? Sáltate dunha vez, Recairo! Mamá, perdoa, foi sen querer. E así é como comeza o día para Nevado. Veña, acaba o almorzo, anda. Ai, que sorte tan Nevado, el sí que vive feliz. Todos pensades que os cans levan unha vida estupenda, non? Pero as cousas non son o que parecen á primeira vista. A sopa de hoxe non estaba nada mal, pero eu de ti poñíalle algo máis de carniña, mamá. Déixate de tanta leria. Mira que tarde se fixo. Xa son -4, case. Acaba o almorzo dunha vez e vai lavar os dentes. Como te enfades así, vanche mirrar aínda máis as tetas, Mixai. Come, cala! Ai. Sombreiro, sombreiro. Carteira, carteira. Xa está aí o autobús. Shinosuke, a ver, é o baño? Está aí. Pregunto a ti se queres ir. A onde, mamá? ¡Ao váter, home! Ai, que paciencia, non hai quen te entenda. Xa imos, perdón. Boas tardes. Bos días, dirás. A ver, hoxe que vai ser? Ui, quero facer caca. É que non falla. Ai, que me sae. Así que, entre unhas cousas e outras, o almorzo de Nevado atrásase. Ai, este neno. Todas as mañás a mesma historia. Pois a ver se saca o carné, Mixai. Tes un papo que o pisa, sabes, Shinosuke? Ai, que mañá levo. Hola, Nevado, viñeche saudarme, bonito. Moitísimas grazas. Xa vedes, esqueceulle por completo. Hoxe conseguín mantelo réxime. Coitadiño Nevado. Seguen sen acordarse del. Non pode ser, adormecín. Ai, que tarde é. Acordaríase por fin do can. E cando a auga estea a ferver, engadímoslle os feixóns. Vaya, que rabia, xa perdín o principio do programa de cociña. Está claro que o cativo ten a quen saír. Aí vou. Non, non, iso non. Aquí. Oye, Kazama. Ai, co diñeiro que custara. Ti tamén andas na berza, Kazama. Tiñas que collelo polo aire. A culpa non foi miña. Cada vez abandonan máis cans. O problema está nos donos. É tanto que sí. Oh, hola, outra vez ti, pequecho. Toma. Ala, pero xa é mediodía. Ai, que cabeza! Esqueceume darlle de comer a Nevado. Nevado, Nevado. Perdoa, aquí te la comidiña. Puxencha do almorzo tamén. Pódelo comer todo, bonito. Que che pasa? Adeus, mamá. Terá sorte e sacarán hoxe de paseo. Hola, que tal, Nevadiño? Como estás? Ala, xa está.
En fin, tanto ten. Xa saiu el antes a pasear pola súa conta. Será posible? Xa volviches deixar o pemento. E non rañes na piroliña mentres comemos. A ver se paras de gritar, que estamos comendo. Iso, que nos xiringa la cea. Faino porque ti llo consentes. Iso, a ver se caes da pola, papá. Non nos bote la culpa a nos, aínda por riba. E así é como pasa un día pra Nevado e Sinchan. Por fin quedou Roque. Que bonitiño é cando dorme. Pois no fondo é moi bonitiño este pequeno, non é, Hiroshi? Nevado, en troques, pensa que o teñen moi consentido. Esperta, Shin-chan. Shinosuke, veña arriba que hai que ir á escola. E así comeza un día novo na casa dos Nohara. Teño unha aventura nun mundo soñado. Oe, Misae. Trae praco outra botella. Misae, outra botella. Parecemos que ese é xeito de pedir as cousas. Ai, anda, Misae, fai o favor. Podíasme traer outra botelliña. Traer podoche traer, pero sempre que sexa a última. Misae, faime o favor a min tamén, anda. Era boa! Despois mexasme na cama e non estou para aturar iso. E por qué? Porque papá pode mandarlle outra e a min non me deixas facelo. Pois porque eu non mexo na cama, mincha. Ai, non hai dereito. Moitas grazas, Misae. Pero que sexa a última, oíchesme? Veña, muller, se boa e déixalle tomar máis zume. Que non, que xa bebeu máis da conta e logo pasa o que pasa. Pois entón bebo a cervexa, papá. Que noxo, que mala estaba. E que esperabas, apampado? É que tes cada cousa. Estás ben, Shinosuke? ¡Ostras! ¡Uy, mamá, papá! ¿Por qué estades repetidos? Shinosuke, arriba, que marchamos. Xa é de día. Ala, que imos á compra. ¡Viva, viva! Creo que este súper é un pouco raro. Pero que dis, non ten nada de raro. Anda, tira para diante. Que che pasa, home? Sigue andando, Shinosuke. Pódese saber que pasa? ¡Mamá, mamá! Esta muller é pra min legua. Mamá! Ui, e agora que fago? Que vai ser de min? Paciencia, non se pode facer nada. Vou dormir a sesta. Sí? Para aí. Pero ti, tes que salvar a túa nai. Señorita Yoshinaga, encolliches ou que che pasou? Non encollín nada, son a fada madriña dos nenos. Unha bruxa corrupia secuestrou a túa nai. Temos que rescatala canto antes. Estás entendendo o que che digo, pequeno? Xa. Total, estou soñando. A ver se así te decides a salvar a túa nai. Ven, por aquí chegase antes. O recuncho dos xoguetes. Viva, viva, viva. Hai xoguetes como me gusta. Ostras, un tanque. Anda con ollo, Shin-chan, que poden ser sicarios da bruxa. Apunten, pago. Oi, isto como dispara. Vaya tanque máis raro. Shin-chan, é agora ou nunca, esmágao. Os ollos son o seu punto débil. Que ollos se non ten ollos? Ostras! Lápis máxico que das vida ao teu trazo. Aí os tes, atácalles.
Mazá, mamasao, nene, nevado, pero se sodes bonecos de trapo. Hai que ver que sorte tedes. De sorte nada. Así sen paz non hai quen ande. É horrible. A min gustaríame ser como era antes. Unha bruxa corrupta ratounos e transformounos en bonecos de trapo. Ameazounos con non desfacelo meigallo se non te derrotamos, Shin-chan. Ostras, nevado! Como me chamas Shin-chan? Que confianzas son esas? Así que iso é todo o que me vas dicir. Mimo, pero se falas é todo. Menos mal. Xa. Ofrezo vos uns ricos carameliños a todos se me axudades a acabar coa bruxa corrupia. Parece que a bruxa está no 9º andar. E ti como o sabes? Pois porque está escrito ao lado do botón. Ah, xa. Aforrastes má molestia de ir á vosa procura. Anda, aí hai unha loló. Non se di unha loló, dis unha gogó. Así tamén pode valer. Onde vas con esas pintas? Non pareces unha bruxa nin nada. Son unha bruxa que asombra, travestida e sen alfombra. E agora vou volo demostrar. Adiante, meus valentes espíritus do oculto! Dádelles a eses cativos un escarmento. Espíritos do ceo, mandados a elementos caer como unha praga e xa postos a pedir a mañade un aumento na paga. Que? Xa che baixou a empanada, guapa? Quen che dera, preciosa? Maldigo vos que os nenos vos se convertan en pedra! Espera que eu son boiño. Nevado, ti moi bo tampouco és. Eu vos son, pero non son nenos, son can agora que ti... Fálame con respeto, Nevado. Que se transformen tamén os cans vos! Nevado quedou de pedra. Pedra... dragón... góndola. Non é hora de xogar ás palabras encadeadas. Temos que servirnos do lápis máxico para debuxar vos robós e mísiles que nos poidan axudar a vencela. Sí. Da maxia encárgome eu, ti fai os debuxos. Vou! Shin-chan, terminaches! É iso? Que é? O porquiño pirata é un heroe de debuxos animados que inventei eu. Estades sentenciados! Pero isto que é? Ai, que doe moito! Sabía que non me fallabas, porquiño pirata. Piropapas, piropapas! Xa chega! Esa é a túa forma verdadeira. Espero que poidamos ser amigas da agora en diante. Quen che dera a ti? Ai! Grazas, Shinosuke. Moitas grazas, Shin-chan. Tampouco é para tanto. Ala, como regalo douche a coroa do reino. Ai, ui, como pesa. Xa é de día, esperta. Ai, dame todo voltas. Iso é cousa de resaca, Shinosuke. Pásache por beber alcohol aos teus anos, rapaciño. Ai. Vou vela, sí, girls. E esta noite... Cócese durante... Ai, amabo. Ai, non poñen nada de xeito. Oiches, papá, e logo a que hora volve mamá? Tiña unha xuntanza de antigos alumnos, así que supoño que chegará un pouco tarde. Que me contas? Entón, podemos divertirnos un pouco, non, papá? Se estás de humor a la ti, eu estou baldado. Ai. Vou dormir un pouco. Papá, non hai nada que che apeteza facer cando non está mamá? Non, a min nunca me deu por nada especial.
nos divertimos. Veña, que o pasamos de medo. Anímate, papaiño. Mira que trompa, que cacho Sí, xa. trompa, trompa. Oh. Como? Abriron un videoclub novo? Que, Shinosuke, queres que vayamos a alugar unha película? Sí. É aquí, mira. Contra, que de películas teñen? Papá, papá, as pelis de debuxos onde están? Que sei eu? Pregúntalle ali á moza. Veña, a que esperas, home? Que guapa, gusta o pemento. Botaslle queixo aos macarróns. Ten que perdoar. Mima, teñen unha chea de pelis de debuxos. Ostras! Ai! Podes levar todas? Non. Mira, non che gusta esta? Sí! A ver, eu cal levo? Namorarse. Esta vina con Misai a primeira vez que saímos. É de Robert De Niro e Meryl Streep. Moito me emocionou daquela, é certo. Pero a estas alturas xa non estou para sentimentalismos. Ultraheroe, chaman mamín. Ultraheroes. Esta mesma de golf. Veña, Shinosuke, que marchamos xa! Eu quero levar esta mellor. Deixa ver, cal. Sissy Girls. Pero ti que raio tes na cabeza, criatura? Eu quero ver a Sissy Girls en directo, veña. Trae a peli que colliches antes, veña. Eu na mentres vou poñer esta no seu sitio. Así que a Sissy Girls en directo, E ti cal levas, papá? Pois eu únicamente levo un vídeo para aprender a xogar ao golf. De verdade? Levamos estas dúas, por favor. Moi ben, señor. A ver, ultraheroe en perigo e maila Sissy Girls. Sí, esa. Todo correcto. Claro. Ai, que papo tes, papá? Leva a miña peli da Sissy Girls para ti. Non dixo nada. Mentireiro! Colliche a miña peli da Sissy Girls. Non, é que... Papá, facemos unha festa privada e vemos a peli da Sissy Girls xuntos. Pois claro, fillo. Os dous sós. Será unha noite de homes. Sí, noite de homes, noite de homes. Será posible, pero pódese saber onde vos metestes mentres eu non estaba. Hola, Misae. Pensei que ias volver máis tarde. Pero, Misae, xa volviches da cea. E nós que íamos ver a Sissy... Sí, fomos dar unha volta ata o videoclub novo. Ah, vale, pois nada. Oiche, Shinosuke, non lle podes dicir nada a mamado das Sissy Girls. E por qué? Pois porque non. Sí, dalle! Misae, por que non vas para cá? Vese que estás cansa. Pois sí, tes toda a razón, Hiroshi. Anda, Shin-chan, xa verás mañá o que queda da peli, que é moi tarde. O que? Non quero ir para a cama, eu quero quedar con papá para ver a Sissy. Shinosuke, muller, non lle vai pasar nada por trasnoitar un día. Paréceche, pois nada, boas noites. Non poderás comigo, réndete xa! Ai, vaya, esquecérame que nos deron o sushi que sobrou. Estamos no buraco 8. E logo que estades a ver agora? Nada, xa ves, deporte. Velaí vai. Recórdolles que se trata É dun que nivel puxen o vídeo do curso de golf que aluguei. Es unha Pois mentira nada, que? importante Comémolo entón ou... para poder achegarse ao Comerémolo, ritmo claro. do menor número Que é de o que tes, posible. Shinosuke? Trouxenche do que che gusta tanto a ti. Evitou o banco. Sushi, girls, sushi, girls. Que es que é o que fala este rapaz? Oiches, Misae, non che apetece unha cervexa? Ai, pois mira, iso non che é mala idea.
Está visto que hoxe non hai forma. Pois nada, haberá que beber e punto. Unha oferta que Cariño, non poden como é que rexeitar. poñen anuncios no medio do vídeo? Conducir. Ai, que me vai cachar! Todos os nosos concesionarios Que antes de cousa que- máis rara, por que será? Non lle deas, Misae. ¡Ven, ven! ¡Empezan as sisigues! E isto que significa, meu rei? Pois... Todos os homes sodes iguais. E iso que ti tes unha muller que non a mereces. Acaba Ultraheroe. Socorro! Socorro! Axúdame, ultraheroe! Berra máis forte, Mimico! Saboreo o terror do exército meque meque! Non vos teño medo ningún porque sei que dentro de nada vai vir ultraheroe ao meu rescate. A ver o que che dura o optimismo, bonita, porque vas dada. Quen anda aí? Xa chegou o Ultraheroe! Eivos derrotar dunha vez por todas. Oístesme, General Lilaina Selagosta asasina? Ainda está por ver quen derrota a quen, fanfuriñeiro. ¡Ataque! Ultrarraio! ¡Lagosta Barreira! E agora que, ultraheroe? O teu raio non nos fai nin cóxegas. E agora que, ultraheroe? Rabia, rabiña. Ultra Mega Bola de Lume! Non estivo mal, ultraheroe. Nada mal. Nada mal. Acabáchesme coa paciencia, ultraheroe. Se aprecia la vida de Mimico, procura non mover ningún dedo. Es un cobarde. Ultraheroe, ti non te preocupes por min, intenta derrotalo como sexa. Así, non te movas. Aí che vai. Estás acabado, ultraheroe. Ai, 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 ai. Ultraheroe, aproveita! Ultra Bola de Lume! Longa vida os meque-meque! Moitas grazas, Mimico. Volvíchesme salvar. Diso nada, fuches ti quen me salvou. Maldito sexas, ultraheroe! Esta vai che acordar! Basta arrepentir de derrotar os meus 4 mellores comandantes, os seus 52 guerreiros e os 739 homes que loitaban con eles. Buscáchela ti! A batalla vaise decidir entre ti e máis eu! Estou á espera! É unha trampa, ultraheroe, non podes entrar aí. Nesta vida, ás veces, un ten que arriscarse a caer nunha trampa, aínda coñecendo o perigo. Moi ben, pois entón lévame contigo. Sabes que sempre me encanta cumprir os teus desexos, Mimico. Pero desta vez teño que negarme. Daquela faime o favor de levar contigo este anel para que che dé a protección. Grazas, acepto con gusto. Prométoche que vou regresar para devolvercho. Sorte, ultraheroe, sorte! Queda tranquila. Oh! Isto non acaba máis. Teñen unha base subterránea descomunal. Benvido, ultraheroe! Son Meque Meque Z, o xefe do exército de Meque de Terra. A min non te me poñas parruco, Meque Meque Z. É iso todo o que me vas dicir. Se o prefires, empezo eu. Ultrarraio!
raio negro. Os teus raios non poden comigo. Que vas facer, ultraherói? Ultraherói está en apuros. Dará derrotado a Meque Meque Z e sometido o seu exército do mal. O destino do planeta está nas súas mans. Oh, vaya faena! Pra semana, o desenlace. Ata sempre, ultraherói. Non o perdades. Oh, desenlace. Mamá, ti sabes lo que é un desenlace? O que? Desenlace? Ah, desenlace. Pois é o final dunha historia cando acaba, que ven sendo o derradeiro episodio. Como cando acaba? Daquela ultraherói vai acabar. Non pode ser! Que tes, Inosuke? Que é o que vai acabar, meu filliño? Van derrotar a ultraherói. Vai morrer a mans do malvado Meque Meque. Atende, Shin-chan. Queda tranquilo. Aínda que a serie remate, mamá está totalmente convencida de que a ultraherói non o van matar. Matan, que o Meque Meque Z é unha besta parda. Pero o ultraherói tamén é ben forte, non o esquezas. Pero non vai poder con el. O ultrarraio non lle fai nada ao Meque Meque. E sen o raio penso que o ultraherói vai na levar clara. Ai, que pasou, campeón? Mira que che conto. Dis que vai morrer o ultraherói. Quen dixo tal cousa? Polo visto, pra semana botan o derradeiro episodio. Non sexas pimpín, Shinosuke. O ultraherói non vai morrer. E ti como o sabes? Explícamo logo. Sei, non porque os heróis non morren nunca, oh. Ai, e agora que? Se perde o ultraherói, quen vai protexer a terra de agora en diante? Tranquilo, neno, que aínda que es picho ultraherói, no mundo heróis deses hai a dar cun pau. Ten máis delicadeza. Perdoa, fillo, o que che dixen foi sen querer. Xa non te quero, papá. Ai, e agora que fago? Presinto que non nos queda outra que agardar toda a semana. Estamos aviados. Esta vai che ser unha semana moi longa. Dalí a unha semana... Que? Como vai ultraherói? A cousa estáche moi negra. Non está mal, ultraherói. Sorpréndesme. Estou moi decidido a protexer a terra. Oh, que me emociono. Multiplicación de corpo, Queres máis? Parabéns, ultraherói. Podo ir máis rápido. É iso todo o que podes facer, ultraherói. Fuches un rival digno, pero chegouche a hora por fin. Esta farsa ten que acabar agora. Ultrabola de lume! O próximo será o golpe de graza. Ultraherói! Ultraherói! Non te deixes vencer, ti podes con el. O anel serve para aumentar a potencia do raio do profesor Go. Estamos contigo, ultraherói. Como non caín antes? Niña, xa está ben de falar polo baixo, que teño gana de ir para a casa e tomar un cafeciño ben quente. Hei loitar sempre a prol da xustiza ata que o corpo resista. Xustiza! Vontade! Forza e coraxe! Ultrabola de lume! Oh! Iso que? Non me digas que en realidade eras un robot. Sí,
Se iso é o que crees, non te penso contradicir. Venciches, ultraheroe. Se vencín foi grazas á túa forza, Mimico. Volves para o teu planeta, entón? A Terra xa non corre perigo. Ultraheroe. Ultraheroe. En serio criches que mías vencer con 4 raios miserables, ultraheroe? Pero que? Aquilo non era máis ca unha réplica miña con só unha fracción da miña potencia total. Como? Ata pronto, ultraheroe. As cabichas non se botan ao chan! Ultraheroe. Presinto que non é o mellor momento para regresar ao meu planeta. Ultraheroe. Ultraheroe. Penso loitar sen paraxe ata vencer o malvado Meque Z. Iso é que non acaba. Amigos, o derradeiro episodio vai ter que agardar ata que derrote a Meque Z. Ata entón. Ata logo. Este fulano é un mercenario. Sí, pero o noso fillo recuperou a alegría. Aburiño, vou de viaxe con mamá. Chichi. Moi ben. Oi, un momento, que non me vai esquecer a cartilla de aforros. Quieto parado, que faz, Shin-chan? Prepararme para a viaxe, non o ves, Misai? Escoita unha cousa, Shinosuke. Para ir á casa dos avós de Akita non fai falta levar tanta atrapallada. Déixame. Veña, que non temos tempo para discusión. Pero é que... Xa está ben, Shin-chan. Sou ultraheroe, por favor, sou ultraheroe. Ai, de acordo, Shin-chan, pero ese nada máis. Chi. Non hai quen poida contigo. Cariño, que che parece este traxe? Moi ben, moi bonito. Pero mira para min, polo menos. Hai moito que non visitamos a teus pais. Non che parece excesivo? Dígoche que che queda ben. Oi, que pena, hoxe non leva las braguiñas sexys, Misai. Ti non sei se non quererás quedar con Evado na casa da veciña. Non. Diga. Sí, son eu, boas tardes. Claro, sí, entendido, agora vou. Que pasou, Hiroshi? Chegou un traballo moi urxente á oficina e teño que ir. Pero que, como? E logo non vas connosco, papá. Non poñas esa cara, fillo. Irei aló en canto poida. Vas nos abandonar a mamá e a min por outra muller, verdade? Claro que non! En fin, ide indo vos para alá. Moi ben. O que? Teño que ir eu só con mamá á casa dos avós. Teño medo. O mesmo digo eu. O tren supositorio, o O tren tren supositorio. bala, Shinosuke. O tren efectuará A ver, o a súa saída de 16. inmediato. Ostras, este tren ten portas automáticas. Vou, non vou. Vou, non vou. Estamos aquí, Non vou, Shin-chan. Vou, non vou. Vou, non Ben. vou, non vou. Ponte quietiño dunha vez, home. Sí. Oh. Este tren corre máis co autobús. Claro, porque é un tren expreso. Mira, mamá, este tren ten mesas e todo. Como é a primeira vez que viaxas nun tren tan moderno, todo te sorprende, Shin-chan. Deixa que che abro da mesa. Non dixo nada, abro eu. Como queiras. Vaste mancar, porque non deixas que che abra? Que non abro eu. Estás ben, Shin-chan? Sí, moi cómodo. Xa sabía eu desde o primeiro que isto ia acabar así. Para, que estás molestando os outros pasaxeiros. Neste tren hai moitos viaxeiros. Que preciosas! Por que non vides comigo de visitar os meus Este avós? pequeno non me fai caso ningún. Os tres xuntos. Oh, Bocadillos, galletas, bebidas, té... Un té, por favor. ven aí unha tenda ambulante, Misai. En todos os trens de longo percorrido pasan cun carriño de comida. Xa.
Temos friameiras de polo, de peixe, de... Señorita, unha friameira, por favor. De que lle poño, señora? A min unha de espaguetes, carne guisada e cun ovo frito tamén. É que diso non che temos, guapo. Déame unha de polo, por favor. E de sobremesa quero... Caladiño! Quedaches ben, Shin-chan? Para un pouco, que se bebes tanto, despois vas querer facer pis. Despois non quero agora. Ostras! Anda, a ver que te axudo. Veña, baixa os pantalóns. Non, podo eu só, mamá. Xa sei, pero é que... Que podo eu só! E pecha a porta, que me dá moita vergonza. De acordo, como queiras. Dará feito el só. Puideches tamañar ti só? Sí, eu non ia poder, mamá. Que xa son un home feito e dereito. Ai, que agustiño que dei. Ai, non sei eu. Que gana tiño de chegar. Apura, Shin-chan. Anda, que aquí temos que cambiar de tren. Deixa de facelo payaso, móvete dunha vez. Como perdamos o transbordo daquela, a ver que facemos. Mamá, quero facer pis. Como? Pero xo acabas de facer no tren. Non me saiu nada. É porque non mo dixeches antes, Inosuke. É que hai cousas moi íntimas que un home non pode contar. Ala, xa estou. Pois veña, corre, Shin-chan. Oi, teño que lavar as mans. Non hai tempo para iso. Pero, mamá, a señorita Yoshinaga sempre di que hai que lavar as mans despois de facer pis. Alá foi. E agora que vai ser de nós, mamá? Tranquilo, Inosuke, xa pasará o seguinte, dentro dunha hora. Foi culpa miña que perdésemos o tren. Iso mesmo, imos chegar unha hora máis tarde do previsto porque perdemos o transbordo. Sinto moito, Mamá! Non me abandones, mamá, non me abandones. Pero que dis, home? Só estaba chamando a teus avós para avisalos de que chegamos tarde. Prométoche que serei máis rápido facendo pis, moi rápido. Ai, que parviño me és. Mamá, e agora este tren xa nos deixa diante mesmo da casa dos avós? Non, claro que non, Shin-chan. Vai vir teu avó recollernos á estación e desde ali ata a casa imos no coche del. Mi madriña, que lonxe está a casa dos avós. Que bárbaro! Ata na aldea hai conductores temerarios. O mellor é o avó. Que vai ser? A verdade é que non pensaba que fose vostede, meu sogro. É que xa non podía agardar máis. Xa vexo que segue como sempre. Que queres, dime? Escoita, está ben o teu mamut, avó? Sí, estupendo. E a túa trompa, Inosuke? Está perfecta. E conduza a modiño, Veña, vamos aló. Pitas, pitas. Pitas.
Ten sentidiño, home, un día destes vanche retirar o carné. Cala un pouco, bella. Que che parecen as miñas técnicas de condución, Shinosuke? Bárbaras. Tes que perdoar, Misae, pero oxola cazando o meu marido está moi nervioso. Non sei o que lle pasa. Non se preocupe, miña sogra. A verdade é que eu teño o mesmo problema con Shinosuke. A ti tamén che caeu unha boa, Rabo de boi, rabo de besta, dixo meu pai que estaba... Espero que Hiroshi non tarde moito en chegar. Eu tamén. Que andará a facer? Non o sei, pero o mellor perdeu o tren, como a nós. Si, co despistado que é Hiroshi, seguro. Viño, viño, quero viño, máis viño, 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 quero viño, máis viño, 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 quero viño, máis viño, viño. ¡Ya! ¡Ya! Ah, mira que ben o pasan. Xa estou aquí. Aburé.